Iniciadas as obras de pavimentación dun novo tramo de Beira Rúas e Calzada no polígono ribeirense de Xarás. o investimento ascenda preto de 83.000 euros. O Concello de Ribeira informou do inicio dunha nova actuación consistente na pavimentación dun novo tramo de vía Leveira Rúas dunha zona do polígono industrial de Xarás coa fin de incrementar a seguridade viaria. A zona onde se centra a actuación tiña Beira Rúas construídas en formigón en masa bastante deterioradas ao igual que a súa calzada. Por tal motivo, os servizos técnicos elaboraron un proxecto técnico que inclúe a pavimentación das beiras rúas mencionadas con a capa de formigón. Ademais, a calzada será asfaltada con aglomerado en quente. Os traballos concluirán co pintado do vial e a empresa xudicataria e construcciones Ponciano Nieto, O investimento ascende a 83.000 euros, si ve incluído, e conta cunha subvención polo 80% da Consellería de Economía, Emprego e Industria da Xunta de Galicia para a habilitación e mellora de infraestructuras para parques empresariais. O prazo de execución son 4 meses.